A Asociación Amigos do Bocamiño Orixe e Bar Banzarousa promoven unha serie de charlas para dar a coñecer este percorrido. Desenvolveranse nos 4 concellos da comarca componentes de renome. A Mancomunidade de Bar Banzarousa e a Asociación de Amigos do Camiño Orixe únense unha vez máis para promover este percorrido que conecta a comarca con Santiago de Compostela. Para iso impartiranse 4 charlas nos concellos para seguir dando a coñecer este traxecto que naceu hai uns anos e está en vías de crecemento. É que a propia xente de Bar Banzarousa, dos 4 concellos, sinta este camiño como a propio, porque realmente este é o noso camiño de Santiago. Ademais, está oficializado, é un camiño co que se obtén a Compostela ao realizar todo o percorrido, é un camiño, ademais, moi sinxelo, moi orientado a todo tipo de turismo, incluindo turismo familiar, porque son poucas etapas, é un camiño sinxelo, e, ademais, ten unha grande beleza nos recursos e nos axuda tamén a dar a coñecer e a ensinar a nosa natureza e a nosa cultura. Esta serie de charlas informativas desenvolveránse no que queda de mes de novembro e en decembro, iniciándose na Pobra. Este sábado día 26 continuaremos el 27 en Santa Eugenia de Ribeira, el día 8 lo haremos aquí en Boiro de diciembre y el día 11 de diciembre pues también remataremos este ciclo de conferencias en Rianxo, además muy ilusionado en esta última porque hablaremos de la impronta xacobea que tiene Rianxo y vamos a ponerla en valor, así como los otros municipios, por supuesto. Para eso hemos traído también a unos ponentes de primer orden en el mundo xacobeo. Expertos na materia como Manuel Fernández Rodríguez, Lois Teleiro, Manuel Salgado e Manolo Garrido serán os encargados de impartir estas charlas que buscan achegar o camiño aos habitantes da comarca. Trataremos a persoas pues, prescriptores e recoñecidos internacionalmente incluso pues, do Camiño de Santiago para bueno, facer que toda a poboación dos nosos concellos sinta que somos un territorio xacobeo 100%, que temos un camiño perfectamente recoñecible e que se sinta orgulloso orgullosos e orgullosas por este motivo. Son charlas as que convidamos a toda a cidadanía a asistir para coñecer o que é o fenómeno xacobeo en sí e sempre relacionado co punto de mira posto no noso camiño que ten todos os valores que comentaba pois, a xerente. ¿No? O inicio deste ciclo de charlas darase este sábado. O Teatro Cine Elma acollerá esta primeira conferencia que comezará ás 8:15 da tarde.